Explicacións narradas gravando a pantalla do computador ou screencasting. Úsase para videotutoriais nos que se explica o funcionamento de programas, navegacións por unha web, procedimentos ou para facer presentacións de videoleccións narradas cunha voz en off, dunha diapositiva ou un PDF, así de doado. Podemos usar software específico que capture a pantalla, como Camtasia, ou solucións gratuitas como OBS Studio, que é aberto e vos recomendo moito. Tamén temos solucións online como Loom ou Screencast-O-Matic. Actualmente tamén é posible facer isto usando aplicacións de tabletas e smartphones ou incluso facendo unha captura de pantalla desde o dispositivo. As presentacións narradas poden seguir o ritmo dunha escritura digital, tal e como acontece no estilo Khan Academy, con algunha aplicación que permita escribir combinando cunha tableta digitalizadora ou cun bolígrafo digital sobre unha tableta. Tamén podemos seguir unha presentación de diapositivas. Neste caso, usaremos o punteiro do rato como marcador resaltando zonas.